En outubro, os veciños da parroquia ribeirense de Aguiño iniciaban as súas mobilizacións para demandar unha cobertura sanitaria de calidade. Dende entón, ningunha das dúas prazas médicas que lle correspondían foi coberta de xeito permanente, posto que din o único que fixo Sanidade foi trasladar un médico do Centro de Saúde de Ribeira a tempo parcial. O único que foi quen de facer a Consellería de Sanidade en todos estes meses nos que a cidadanía de Aguiño se ven mobilizando, o único, insisto, que foi quen de facer foi de mover fichas. Mover algún médico ou algunha médica de Ribeira para aquí en horas determinadas e en días determinados. Cuestión, evidentemente, que convirte a atención sanitaria en un auténtico caos porque os pacientes non saben ou saben que só teñen uns días, só teñen unhas horas, con médicos diferentes, en fin, que non está coberta como debera. Dous médicos que ten este centro ou que debería ter, mellor dito, este centro de Aguiño e que en este momento pois non ten ningún. No? Na iniciativa parlamentaria que se debaterá a próxima semana inclúen tamén a precaria situación en que se atopa o Centro de Saúde de Ribeira, con 5 médicos menos dos que ten asignados. Estamos vendo como na parroquia de Aguiño hai que esperar máis de 13 días para acudir ao centro médico e ao médico de cabeceira, pero tamén é unha situación análoga a que está pasando no centro médico de Ribeira. Unha situación especialmente grave onde habitualmente faltan máis de 5 médicos e médicas nese centro de saúde e, por tanto, a poboación de Ribeira non está tendo a calidade asistencial que debera. Ademais, dende o Bloque Nacionalista Galego queremos non só mostrar o noso apoio á veciñanza de Aguiño, senón tamén estamos exixindo melloras a persoal para o centro médico de Ribeira, basicamente porque é un centro médico que atende pois a máis de 20.000 persoas e, por tanto, necesitamos os médicos suficientes que poidan atender a poboación en condicións óptimas, non? Ademais de levar as demandas da veciñanza ao Parlamento, os nacionalistas seguirán a apoiar as súas mobilizacións. Xunto coas concentracións de todos os venres, está prevista unha gran manifestación polas rúas de Aguiño o sábado 15 de febreiro a partir das 5 da tarde.